O presidente e un delegado do Comité de Biofabri, os dous da CIGA, que ten tres representantes, abandonaron onte a noite o peche iniciado pola tarde no interior das instalacións da empresa no Porriño, despois de que a última das xuntanzas coa dirección rematase sen acordo. Un grupo de traballadores e traballadoras, ao igual que o terceiro delegado da Central Nacionalista, permanecen acampados no exterior da fábrica desde o domingo á noite para rexeitaren os despedimentos previstos pola dirección. O secretario nacional da CIGA Químicas e presidente do Comité de Biofabri, Alberto González, indicou que a dirección négase a facer públicos os criterios mediante os que se establecen as persoas que se verán afectadas polo ERE, a maioría delas afiliadas da nosa central, polo que considera que a intención da empresa é atacar o sindicato nacionalista e desfacerse dos empregados e empregadas máis reivindicativos. Nos parece unha agresión, evidentemente, contra todos os traballadores, posto que esta empresa foi comprada a AstraZeneca hai 4 anos, é unha empresa que, dentro dos compromisos que tiña con todos nós, era manter o emprego e manter a plantilla, hasta a fabricación e a saída ao mercado dunha vacuna de uso humán que contra a tuberculose infantil, que saldría a partir do ano 2005. Cal foi a nosa sorpresa que pouco despois de que remata o contrato con AstraZeneca e onde finaliza o compromiso de indemnizacións que tiñan contraído con nós, se decide que de repente se vai a votar a 39 persoas da plantilla, que casualmente a maioría desta plantilla son da plantilla de fábrica, non de técnicos, onde a CIGA ten a maioría da afiliación. Nos tomamos como medida facer unha convocatoria de folga, que aínda non empezamos a facela, non se empezou a facer efectiva, pero si empezamos a facer xa este campamento para presionar a empresa para facer que voten atrás, evidentemente, o que é os despidos dos nosos compañeros.